era unha débeda recoñecer a tradición oral e recoñecer a traxectoria de tantas mulleres, especialmente mulleres que durante tantos anos levan transmitido a tradición oral de xeración en xeración. Pois mira, está divertido porque vamos encadeadas. Eu empecei con Tere na asociación de Castro Barreiro e foi a que me levou polo camiño da música tradicional en xeral, aínda que empecé coa pandeireta, e eu, no meu caso, transmitinlle este gusto pola música e pola transmisión, que eu creo que ao final é a clave a Andrea. Bueno, pois é en parte de responsabilidade pola nosa parte de que levamos que as persoas que levamos a música tradicional, non? Ao final o importante tamén da música tradicional, sobre todo das cantareiras, é non ter unha grandiosa voz para poder transmitir iso. É algo moi importante que a xente tamén perda tamén moito esa vergoña que se ten habitualmente de non canto, que non canto ben. Bueno, a verdade é que sí é certo que xogaron un papel fundamental, especialmente no da tradición oral, porque sí que sempre foron elas as que cantaron, as que tocaron e incluso as que bailaron, aínda que sí había homes bailadores, pero incluso eran as mulleres as que bailaban, non? Unha tradición que durante anos seguramente ou sin seguramente non se lle deu ninguna importancia e que agora nos damos conta, sobre todo as que de algún xeito nos adicamos a isto, de toda a riqueza que nos transmitiron durante anos e que, bueno, chegamos a tempo de rescatar moitas cousiñas, aínda que moitas outras, por desgraza, se perderon, pero, bueno, chegamos a tempo de rescatar moita desa tradición. Miña bisavoa, máis ben, faleceu aos 99 anos, ela cantou toda a vida, sí que pola nosa parte da familia sí que fomos recollendo algunhas das súas cantigas e de feito fúmolas un pouco acoplando tamén ao noso repertorio do noso grupo de gaitas. Bueno, é unha homenaxe moi bonita. Que eu todavía ahora estabas falando dela e me emociono porque a súa irmá fixo unha presentación do traballo que para elas non foi un traballo tampouco, porque pasaron horas coa boa Celia cantando e disfrutando e transmitindo. E ese día, o día do afume de Carozo Visión, que lle chamamos nós, transmitiullo a moita máis xente. E eu creo que iso é algo moi, moi valioso. En Salceda a verdade é que non temos esa referencia como poden ter outros lugares, pois Toutón, Cortellas, Oliveira, non sei, non temos eses grandes referentes recoñecidos. Logo todos temos alguén en casa que cantaba. O que facemos nós, a vista está que funciona, que o transmitimos. Tere transmitimos a min, eu transmitinllo a Andrea e Andrea síguello transmitindo a amigos, a familia. Este ano por fin yo recoñecemos tamén co Día das Letras Galegas a todas esas mulleres que non teñen o seu nome na historia, pero que realmente están, senón non estábamos nós hoxe aquí.